Bueno, primeiro de todo, explicarvos un pouco como vai ser a dinámica hoxe e mañá. En cada mesa vai a ter unha ponencia duns 45 minutos, máis ou menos, e logo vai haber unha mesa de debate, vale? Tedes nas carpetillas unha folla para poder pasarnos preguntas. Eso é porque nas mesas de debate o que vamos facer é que poidades anotar aí preguntas ou temas que credes que deben de sair, nos lo dades a calquera dos que estamos aquí de organización, nos yo pasamos ao moderador ou a moderadora e que eles saquen eses temas no momento en que vexan. Dependendo de como vayamos de tempo tamén, bueno, e do criterio das moderadoras, haberá algún tempo de preguntas directas do público. Paso a presentarvos xa a Ana, xa tes aí a ponencia. Vale, a primeira ponencia da Ana Pardo. Ana Pardo é traballadora social con máis de 17 anos de experiencia no acompañamento de diferentes grupos de poboación en situación de vulnerabilidade social. Nos últimos 8 anos ven traballando na dirección de proxectos da Asociación Provivenda e en 2023 é a presidenta da Rede Galega contra a Pobreza. Nada, moitas gracias, Ana, pola túa participación e por axudarnos a que viñeran máis colectivos á mesa. Vale. Bueno, boas tardes a todas e todos. Dar as grazas de primeira man pois a Deputación da Coruña por ter contado con nós, tamén Concello e sobre todo a organización, porque a verdade que dá gusto cando te tratan así e che facilitan todo, pois que menos que tamén colaborar desde aí. Así que nada, graciñas a todas. Bueno, eu creo que é unha honra, non, que se conte pois para abrir unhas xornadas nas que pois os ponentes creo que teñen unha alta calidade, pois é unha honra que se conte connosco, con unha entidade social que é verdade que eu represento, pois, por un lado, a dirección dunha entidade social que traballa de xeito especializado no ámbito da vivenda, pero tamén, pois, o rol de presidenta de APN, no que represento a outras moitas entidades que agora vos comentarei así moi brevemente quen somos, non? Cada unha de nós, pero sí que me parece algo moi simbólico e me parece un posicionamento moi axeitado que para falar dunha xornada de vivenda, pois que se poña tamén na mesa, pois, a escoita ou o traslado desas persoas ou desos colectivos que levan moitos anos en situación moi vulnerable e que xa veñen dicindo desde fai moito tempo que a vivenda, o acceso á vivenda é un problema e que creo que agora mesmo sí que está encima de todas as axendas políticas e públicas, porque realmente a dimensión deste problema xa non se queda só nas persoas en situación de pobreza ou de vulnerabilidade, sino que a día de hoxe, se vos pregunto no público quen ten un problema para poder alugar unha vivenda nas principais cidades ou incluso en entornos máis rurais, pois prácticamente todas as persoas e todos os grupos de poboación temos unha dificultade ou temos un problema. Entonces, bueno, sí que agradecer que se poña en valor que haxa representación do terceiro sector, das entidades sociais, porque xa levamos moitos anos acompañando neste proceso de acceso á vivenda aos máis desfavorecidos, os máis vulnerables, e porque creo que temos moito que aportar nas solucións ou nas medidas que podan achegar a vivenda á cidadanía en xeral, porque non podemos esquecernos que a vivenda ten unha función social, é dicir, os edificios, as edificacións son para as persoas, non para especular, que durante moitos anos parece que se perdeu un pouco o foco. Vale, como vos decía ahora ao comenzo, non? Pois represento como presidenta de APN, pois representamos a máis de 36 entidades. EAPN son as siglas da Rede Europea de Loita contra a Pobreza e a Exclusión Social en Galicia, que nace alá polo 2008 cunha resposta natural ás necesidades de crear unha ferramenta de intervención social capaz de elaborar estrategias que incidan nas políticas sociais que se levan a cabo en Galicia. Representa pois a máis de 158 ONGs a través de 36 entidades membro. Traigo un pouco esta imaxe que me parece como moi visual e que representa pois parte desas entidades, porque ao final EAPN, o que hai detrás desas entidades, pois son moitos profesionais e entidades especializadas que acompañan a migración, a mulleres víctimas de violencia de xénero, que acompañan os procesos de integración no rural, en entorno rural, que acompañan pois tamén procesos de persoas con discapacidade, que acompañan a persoas en situación de sinfogarismo, é dicir, que creo que non hai mellor representación que a APN da realidade dos máis vulnerables.
Se me vou a Provivienda, pois Provivienda é unha entidade social que ten máis de 35 anos de traxectoria. Aquí en Galicia pois vamos casi polo 9º ano e que, como o noso nome indica e como a nosa misión o deixa moi definido, pois o noso traballo é ofrecer vivendas que cambien vidas e que creen comunidade. Mais alá de pararme en resultados, non, que ao final están moi ben os datos, quería contar un pouco que a veces se identifican as entidades sociais como un traballo un pouco máis desde pois unha parte como máis asistencial, non? Cando a verdade temos que poñer en riba da mesa que as entidades sociais e o terceiro sector estamos compostos por moitos profesionais en constante aprendizaxe e formación e que estamos acompañando a aquelas persoas que moitas veces os sistemas deixan fora e que desde un enfoque de dereitos temos que pelexar constantemente para que podan chegar a eles. Desde Provivenda, desde fai moitos anos, no noso centro está o dereito á vivenda para todas as persoas. E isto ao final redunda en que rematamos traballando pois en inclusión a través da vivenda, en fomento dun alquiler asequible e en facer moito traballo de incidencia social e política. Creo que Provivenda, cando falamos de inclusión a través da vivenda, fomos dos pioneiros ou dos primeiros en intentar falar dun cambio na atención ao senfogarismo, non? É dicir, as persoas que se atopan na situación máis carencial, por decirlo de alguna maneira, que son esas persoas que moitas veces resultan invisibles, non? E que identificamos pois moitas veces a pé de rúa, non? Prácticamente con toda a súa vida nunha maleta, non? Que van deambulando por diferentes recursos. En xeral, o sistema que viña facendo con estas persoas é intentar traballar dunha maneira un tanto asistencial que é necesaria na emerxencia, non? Que era cubrir que poderan ter o acceso a través dun albergue, a través dunha cociña económica, a través de unha hixiene non mínima, pero sí que é verdade que Provivenda, tomando un pouco de referencia a certas metodoloxías que se estaban levando a cabo en Europa, intentamos falar de outro modelo e outro método de traballo para intentar erradicar o problema do sinfogarismo. E aí incorporamos as filosofías Housing First e Housing Led. Que quere decir esta maneira de traballar? Pois creo que é algo como moi sinxelo, non? Se temos a persoas en situación de sinfogar, eu teño unha filla de 10 anos e me decía, mamá, isto é moi sinxelo, se non teño en casa haberá que darlla. Pois desde aí nace un pouco esa filosofía de traballo. As persoas que están na situación máis vulnerable e que por sí sós non van poder acceder a unha vivenda como tal, vai o sistema a facilitarlles esa vivenda para que desde aí poda iniciarse todo un proxecto de recuperación desa persoa. Cando isto, creo que todos os que estudiamos en algún momento, nace esa pirámide de Maslow, non? Cando cubrimos esas necesidades básicas e fundamentais, como pode ser o teito, como pode ser a alimentación, automáticamente o ser humano ten esa costume de querer empezar a ter outro tipo de pensamentos e de necesidades e de obxectivos vitais. Entón, o que queda comprobado a través desta metodoloxía de traballo é que se lle garantizamos ás persoas máis vulnerables un aloxamento estable, seguro, desde un enfoque de dereitos, o seu proxecto de recuperación personal vai a ser seguramente nun corto período de tempo moito máis eficiente, moito máis eficaz e sobre todo con menos impacto emocional, o proceso de recuperación vai a ser seguramente garantir un éxito. Entón, Provivenda desde fai moitos anos abogamos por empezar a cambiar un pouco a filosofía de traballo da intervención coas persoas en situación de sinfogar. Incorporamos tamén outra ferramenta para intentar facer o mercado inmobiliario un poquinho máis cercano ás persoas, que son as bolsas de vivenda en alquiler, que vos contarei un poquinho con máis detalle a continuación, porque creo que é unha medida que pode ter un impacto na emerxencia actual no curto prazo. E despois, a nivel de incidencia social e política, hoxe estar aquí non deixa de ser un acto de incidencia social e política, vir a trasladar a realidade dos que moitas veces se quedan invisibles ou que ninguén escoita, recadar datos, facer informes. Se non temos datos veraces, é moi difícil que as políticas tamén que se implementan sexan efectivas, participar en redes, xenerar sinerxias. Ao final, o problema da vivenda non é algo que me preguntaba esta mañá unha periodista, me decía, pero isto ten solución? E non sei se que me pillou en venres e que estou moi motivada, e lle dixen, por suposto que ten solución. O único que necesitamos de unha vez sentarnos todos os axentes que podemos ter potestade de axudar e remar na mesma liña e deixarnos a veces de debates un pouco absurdos cando aquí o que temos é un problema grave e o único que temos que poñer o foco é en buscar a maneira de solucionalo. Vale,
Pois un pouco de presentación, EAPN representamos unha rede de máis de 36 entidades sociais, Provivenda é unha desas entidades e traballamos de xeito especializado na vivenda. Entonces, para dar un pouco de contexto, pois a día de hoxe, non, a situación actual. É verdade que os datos pois non son moi alentadores, pero como lle decía eu esta mañá a periodista, sí que temos moito camiño por diante pois para poder traballar en mellorar e en resolver moitas das situacións. Un 45,5% dos inquilinos en España viven nunha situación de risco de pobreza e exclusión social. Estos datos son moi recentes, pero estamos falando prácticamente da metade da poboación. O número de persoas en situación de sin fogar en España aumentou un 25% nos últimos 10 anos. Ademais, este dato que o falaba ahora con Xosé, que está aquí o director de APN, é un dato que realmente non é de todo veraz, porque este dato recolle as persoas que de algún xeito se achegan aos recursos e que, polo tanto, se poden contabilizar. Pero temos que ser conscientes de que hai moitas persoas en situación de sin fogar que non acceden a ningún tipo de recurso. Aquí me gustaría facer mención ás mulleres, especialmente. É moi raro que as mulleres cheguen aos recursos de albergue ou centros de emerxencia. Moitas veces están sometidas a outro tipo de recursos ou moitas veces están sometidas a convivir cunha persoa que non lles está facendo para nada a súa vida sinxela nin fácil porque prefiren someterse a esa parte que non verse nunha situación de rúa na cal o abuso pode ser moito peor. Entonces creo que é moi importante tamén decir que ao final estes datos son relativos e que seguramente son moitas máis as persoas que se atopan en situación de sin fogar. Se o traemos a Galicia, pois estamos falando alrededor dunhas 2.387 persoas, que non é un dato lixeiro, ni moito menos. Fago mención despois un pouco pois o que vos decía ao principio de todo, non, como por grupos de poboación. Casi o 40% dos menores de 35 anos teñen dificultade para acceder a un alquiler ou un mantelo, é dicir, os rapaces e rapazas novos teñen bastantes poucas posibilidades de poder emanciparse a día de hoxe, salvo que conten realmente co apoio pleno das súas familias, e aínda así segue sendo tremendamente difícil. Isto ten un impacto, obviamente, quero decir, pois por un lado, creo que cada vez que estamos en máis espacios, e creo que despois vai haber representación dos estudiantes, non? Pero se non podemos emanciparnos, se non podemos facer unha proxección a futuro, realmente que vai a pasar coa poboación máis nova? Onde vai estar a súa proxección, non? De tamén querer implementar cambios e melloras? O sea, vamos a ter unha poboación nova frustrada e con moi pouca ilusión de facer un proxecto futuro. O 26% dos maiores de 65 anos presentan dificultades para soster un alugueiro. Vale, o sea que temos un problema nos novos, pero temos tamén un problema coas persoas maiores. En Provivenda atendemos a moita xente maior de 65 anos, é verdad que hoxe en día os 65 anos, pois bueno, a calidade de vida e moitas melloras fai que 65 anos non entendamos xa como terceira idade, con unha serie de limitacións, é dicir, son persoas que están en plenas facultades, con moita vitalidade, que queren seguir facendo os seus procesos de vida, pero é verdade que cando nos vamos a ese grupo de poboación que a nivel de ingresos pois son preceptores dunha prestación, inda que sexa contributiva, pero baixiña ou non contributiva, que moitas veces vivían en rentas antiguas, en as que, bueno, pois tiñan un alugueiro que podían soster. Que pasa? Que o que está pasando a realidade de agora, pois se cancela ese contrato de vivenda, se quere asinar un novo contrato, vai a ser por 3 veces o que estaba pagando, xa non o pode soster. Se non teñen unha rede de apoio social e familiar, pois rematan nos servicios sociais e os servicios sociais o que lle poden plantexar é tramitar unha plaza na residencia e que che toque donde che toca. non? Entonces, creo que é curioso porque ao final tamén estamos trasladando que na idade nova se nos limita o noso proxecto de vida, pero cando chegamos a ser maiores, pues tamén se nos está limitando onde queremos seguir vivindo, e creo que algo que todos, en xeral, xa se traballemos ou estemos máis relacionados con persoas maiores, eu coido que sempre escoitamos unha frase dos nosos maiores que eu quero morrer na miña casa, non? E creo que eso se mantén polos siglos dos séculos, isto non vai cambiando ni moito menos. Entonces, creo que temos que tamén garantizar que os nosos maiores podan vivir no seu entorno, seguir aportando nos barrios, porque ademais son grandes sabios, teñen moito que aportar nas asociacións de veciños, en todos os entornos, e para eso temos que evitar a súa institucionalización. Non pode ser que a única alternativa que teñan sexa acceder a unha residencia ou empeorar a súa calidade de vida. No caso da población estranxeira, podemos decir que son 6 de cada 10 fogares os que teñen dificultades para acceder a un alugueiro.
Provivenda fixo un informe recentemente no calo que se fixo foi valorar moitas veces, por exemplo, con inmobiliarias, non, nas cales se chamaba, e se chamabas por teléfono para solicitar información por un alugueiro que vías, se o teu acento xa non era de aquí, moitas veces a resposta xa era aquí non tes cabida. Bueno, é que ao final, quero decir, temos unha realidade galega na que necesitamos relevo xeneracional, o sabemos perfectamente, a nivel de postos de traballo en breves ou garantizamos que chega a poboación para ocupalos ou vamos a ter un verdadeiro problema e iso non o vai a dar a poboación local, iso vai a dar a migración. As persoas migrantes chegan sempre con grandes expectativas de poder incorporarse ao mercado laboral, aí é verdade que lle temos que dar unha volta todavía ao todo o que implican, digamos que as políticas vinculadas con estranxería e cos procesos de regularización, que os hai que facer bastante máis doados, e desa maneira garantizaríamos que as persoas migrantes tamén veñen a sumar as localidades que os acollen e, por outro lado, tamén a facilitar tamén un pouco este proceso no que temos que cambiar un pouco ese estigma e ese prexuízo, non? É dicir, a poboación migrante ou calquera persoa pode firmar un contrato de alugueiro sempre cando poda pagar o que se pide e xa está, senón ao final están entrando outros factores que poderían ser denunciables. No caso de mulleres, que o falaba antes tamén vinculado co sinfogarismo, tamén o traio vinculado cos fogares o sea, se utiliza o término monoparentais, se utilizo generalmente monomarental, porque realmente a metade dos fogares están constituídos por mulleres. Pero sí que o que nos atopamos é que prácticamente a metade, o porcentaxe da metade de fogares monomarentais teñen problemas para acceder a unha vivenda. E isto por qué? Bueno, ser nai, traballar, conciliar, isto se volve bastante complicado e generalmente implica que o teu poder adquisitivo baixa. Tendo en conta o custo da vivenda, pois é unha ecuación bastante difícil de soster, pero que ademais entra outro factor engadido, que son todos estes prexuízos que existen en moitos propietarios e propietarias de vivenda, que o que identifican é se firmo ou se asino un contrato de alugueiro con unha muller con fillos, pois posiblemente se ten un problema para pagarme, vou a ter moitos máis problemas para botala. E, polo tanto, me curo en salud e outra barreira engadida a unha realidade que xa é bastante complicada. Dou por feito que creo que todo isto, inda que sexan datos, en general nos sonan, os temos aí en riba da mesa. Vale, para non quedarnos solo nos datos de que problemas temos en riba da mesa, senón para intentar ver que pasiños podemos ir dando e que podemos facer, creo que é importante que identifiquemos que é unha situación de crise e de emerxencia. Entón, sempre fago un pouco a comparativa de que se eu chego a un hospital porque teño unha emerxencia, bueno, paso un triaxe, poden tardar un pouco máis ou menos en atenderme, pero a emerxencia se atende en general no momento, nunhas horas. Sin embargo, cando falamos de vivenda e chega alguén a servicios sociais cunha situación de emerxencia, se lle dice... Vale. Entonces, necesitamos medidas que den resposta na emerxencia. Está moi ben que falemos de medidas a medio e a longo prazo, pero a xente necesita unha vivenda e un aloxamento agora, no momento no que sinten que o poden perder ou no espazo no que están non é axeitado para seguir vivindo. Eu creo que, pois un exemplo un pouco do que acontecía nesta presentación, temos representación da Diputación, temos representación dun Concello, creo que é momento de que a colaboración e o compromiso entre as administracións, Goberno Central, comunidades autónomas, concellos, diputacións, é momento de que todos entendamos que temos un problema e unha emerxencia que radica na cidadanía en general e que obriga a política e dar resposta a ela. E, polo tanto, creo que non é momento de debatir, sino que é momento de construir e buscar solucións conxuntamente xunto con outros expertos e expertas que desde fai moito tempo veñen acompañando estes procesos, pero creo que esta é a principal clave, porque eu creo que como cidadáns xa non nos sirve o feito de quen ten a responsabilidade, o que queremos é que nos empecen a dar respostas, e isto sobre todo a poboación máis vulnerable. Creo que é necesario tamén, é verdade que temos un parque de vivenda mínimo, se o comparamos con Europa, pero que ainda por enriba ese parque de vivenda está prácticamente xa obsoleto ou moi antigo. É verdade que existiu financiación de Europa para poder mellorar a través da rehabilitación e creo que tamén é importante que se poña o foco aí. Non todo vale, cada vez falamos máis da eficiencia enerxética, de evitar que as vivendas tamén ao final estén xenerándolle outro tipo de pobreza, ou a pobreza
enerxética, non? Moitas familias e as vivendas están en mal estado de illamento, rematan tendo que abonar moitos cartos para poder manter unha temperatura axeitada, é dicir, todo isto está como moi relacionado. Por outro lado, falar de parque de vivenda baleiro, pois Galicia os datos así que se arroxan, que poden oscilar, pero rondan máis das 500.000 vivendas, que é verdade que nin todas van a cumplir as condicións de habitabilidade, moitas delas van a requerir de unha rehabilitación, moitas delas seguramente tampouco están nas principais cidades, pero moitas delas sí. E o que necesitamos neste momento no que cada vivenda suma é empezar a traer vivenda que poda ser destinada a dar resposta á poboación máis vulnerable e á poboación en xeral. Entonces, bueno, creo que aí temos un problema porque se todas esas vivendas están aí pero non están sendo utilizadas para o fin que conlevan, pois quizás as políticas lle teñen que dar unha volta a de que maneira poden motivar ou ben a través dos incentivos ou a través un pouco de outro tipo de medidas que non van a gustar tanto, pero sí que conseguir que esas vivendas se poñan a disposición das persoas. Creo que é importante, porque algo que sale, que tamén toco por aí en algún dos puntos, que nos trasladan moitos dos propietarios particulares, é a inseguridade, o medo, non? E creo que sobre eso tamén se pode facer moito para intentar desmontalo. Algo que tamén sae, bastante en moitas das enquisas que se fan é que ao final hai moitas axudas en materia de vivenda, pero en xeral a poboación non ten nin idea delas, nin como se tramitan, nin que facer. Entonces, de pouco sirve que estemos destinando uns fondos para poder mellorar as condicións de vivenda e que esa vivenda chegue á cidadanía en xeral se non se sabe, non? Entonces, sí que algo que se valora é a xeneración de oficinas de vivenda municipais, recursos de proximidade, é dicir, que a cidadanía en xeral sexa conocedora de que axudas pode haber en materia de vivenda, que incentivos pode haber se ti a túa vivenda alugas dentro dun programa social, se o fas a través dunha entidade social. Bueno, pois un poquinho todo isto é necesario de que chegue á cidadanía, senón, pois non sirve de nada. Un compromiso que a Xunta de Galicia incorpora, que é o de duplicar o parque de vivenda dentro desta legislatura. É verdade que non é suficiente, pero, bueno, todo que sea sumar, pois benvido sexa, pero, claro, temos un parque de vivenda pois mínimo se o comparamos con Europa. Algo que me gusta resaltar a veces nas xornadas é que, bueno, ahora mismo se está revisando o plan de vivenda, pero sí que co anterior plan de vivenda, a través do programa 6, se xenerou unha experiencia na que facilitou ás entidades sociais, as ONGs, a poder mercar vivenda e alugala a un precio social, non? Entón, traio exemplo porque Provivenda tuvo un acordo de colaboración, unha colaboración entre o terceiro sector e as comunidades autónomas, e Provivenda en Toledo e en Canarias, sobre todo me parece significativo Canarias, porque sabedes que ali a vivenda turística tamén ten moito impulso como tal, pois conseguimos poñer no mercado 83 vivendas nun ano que se están alugando a 300 euros. É verdade que o dato, podes decir, 83 vivendas nun ano, pois non é tampouco algo moi macro, pero é verdade que é unha experiencia piloto que permitiu unha colaboración entre o terceiro sector coas comunidades autónomas para poñer vivenda social a disposición dos máis vulnerables. Quero dicir, creo que é importante que se empece a falar de outros axentes a hora de poder xestionar vivenda e, sobre todo, que sexa desde unha mirada social. Obvio, fai falta financiación para poder traballar e mellorar o acceso á vivenda. Temos outra realidade, que temos unha lei de vivenda que nas comunidades autónomas, dependendo de quen goberne, se aplica ou non se aplica. Isto non deixa de xenerar tamén moita inseguridade nos propietarios particulares. Se o goberno central e a comunidade autónoma e despois os concellos non están de acordo, máis inseguridade. Por lo tanto, eso revirte en que moita poboación prefire deixar a súa vivenda parada, vacía, en lugar de sacala en alugueiro. Hai unha medida de tanteo e retracto que se leva a cabo en Cataluña e na Comunidade Valenciana, que modificaron a súa normativa de tal maneira que toda a vivenda que se poda vender, digamos que ten de forma prioritaria a posibilidade de entrar a comprala as administracións públicas e as entidades en ánimo de lucro. Volvemos un pouco ás mismas. Todas as medidas que podan ir traendo vivenda paulatinamente, pois benvidas sexan. Decíamos antes que algo que nos trasladan en xeral os propietarios de vivenda é a seguridade xurídica. Teñen moito medo, teñen moita inseguridade en que problemas me podo ver se alquilo a miña vivenda.
Algo que tamén é importante recalcar é que a vivenda pública debe destinarse sempre ao alugueiro, non á venta. Creo que España, pois, bueno, por desgracia, temos un precedente maravilloso de o que non se debe facer, porque tivemos un parque de vivenda que podería facer que hoxe en día estuvésemos aí a nivel de Europa, pero, sin embargo, pois, estamos a cola pois, porque decidimos facerlo do xeito que non era o máis axeitado. Revisar e actualizar as axudas existentes en materia de vivenda para comprobar que teñen o alcance esperado. É verdade que temos moitas axudas, pois, por exemplo, para acompañar procesos de desafiuzamento, pero de pouco sirven esas axudas se, digamos, que a cobertura que teñen xa non son competitivas dentro do mercado, non? Se temos unha axuda que che garantiza que che pode cubrir un alugueiro de 550 euros en Vigo, e que xa non hai vivendas de 550 euros en Vigo. Entonces temos unha axuda que queda moi ben, pero que non sirve para nada. E que ainda por enriba, digamos que ten un engadido, e que a persoa que o recibe, que é unha persoa non vulnerable, lle dicen, tes unha axuda, ahora xa te resolta a túa situación, e vai tocando porta a porta caso axuda para conseguir unha vivenda, e o que consigue absolutamente nada. Polo tanto, tamén reforzamos unha notable frustración nesa persoa que sinte que non o está facendo ben, cando realmente non é culpable de nada desto. Entonces, sí que creo que é importante, e creo que hai que poñer en valor que, por exemplo, o Instituto Galego de Vivenda e Solo, a través da sección, o sea, do Observatorio, da sección social, pois está permitindo que varios axentes podamos realizar aportacións a esas axudas e a esas medidas, pois intentando que realmente sexan eficientes, non? Porque senón pasa un pouco como que te decía antes, non? Se temos axudas, pero non chegan á ciudadanía, pois ao final son recursos que non se chegan a utilizar. E despois, algo que tamén me parece que temos que darlle unha volta son os recursos de emerxencia como ferramenta para erradicar o sinfogarismo frente á construción dun maior abanico de alternativas no que as persoas sinta que pode escoller, non? Ao final, se ti te quedas nunha situación de rúa por as razóns que sean, os recursos que tes moitas veces pois é un albergue, non tes ningunha alternativa, ou moi poucos concellos manexan alternativas de vivenda para a emerxencia, non? E a realidade que temos agora mesmo é que o perfil dese infogar está cambiando. Antes identificábamos pois un home só de uns 40, 50 anos, moitas veces que tiña un problema de adiccións ou que había un tema de saúde mental, pero que a realidade que temos agora é que estamos atopándonos, e en servicios sociais pasa cada vez máis, familias con menores a cargo que se ven en situación de perda de vivenda, non van a ir a un albergue, non é o recurso axeitado, pero non temos outros recursos. Entonces, creo que é hora de que tamén demos un pasiño hacia adiante e revisemos que recursos temos e como podemos cambiar ou ampliar ese tipo de recursos para poder ter un abanico un poquinho máis amplio, porque senón ao final, que facemos? En algunha situación me atopei con pois os pais se van a un albergue e os menores a un centro de menores. Pois eu creo que estamos cometendo un erro de primeiras, non? É dicir, esos pais posiblemente están nunha situación vulnerable, pero nadie ten que decidir, o sea, nadie os ten que separar, ni teñen que ir eses nenos a un sistema de protección de menores porque non están tendo, digamos, que unha neglixencia os pais no seu cuidado. O problema é que por diferentes razóns non teñen os recursos económicos para poder darlle aos seus fillos o que necesitan, pero separalos creo que non é a clave para nada. Vale, cando falaba antes de medidas a curto prazo, de traballar na emerxencia e de darlle resposta a moitos desos propietarios que son os que teñen vivenda, non? Creo que o grosso do propietario en Galicia, non estamos falando de grandes tenedores, que sí que pode habelos, pero tamén temos moito propietario que son persoas maiores de 65, 69 anos, que teñen 2 ou 3 vivendas e que en xeral posiblemente mercaron esas vivendas cunha intención de para os seus fillos, non ni siquiera con esa mirada de especular. Entonces teñen medo, porque pois esa poboación que é maior, pois antes vos facía a comparativa da miña filla, pero tamén teño un pai de 80 anos que me dice moitas veces: e se vou comprar o pan ou se me marcho un fin de semana, cando chegue estará ocupada a miña vivenda? Porque, claro, escoitou un anuncio de alarmas que xusto despois, pois, claro, pois teñen un impacto, e a xente maior ten medo, e os non maiores tamén. Entonces, claro, se teño medo, se non sei que me vai a pasar, e que só se fala de ocupación, só se fala de impago, só se fala de desafiuzamentos, pois igual a teño aí parada e nin gano, pero tampouco perdo. Pois hai medidas e hai ferramentas que permiten dar a seguridade aos propietarios particulares en
sensibles a alquilar a súa vivenda sin especular e a unhos precios razonables para dar resposta á poboación máis vulnerable e permite ter un pouco un equilibrio entre que os inquilinos, desde un enfoque de dereitos, podan acceder a un contrato sin cláusulas abusivas e, por outro lado, o propietario ter a tranquilidade e a seguridade de que poda alugar a súa vivenda e, ademais, con un impacto social, non? E isto o xeneran as bolsas de vivenda. As bolsas de vivenda é unha ferramenta que Provivenda, desde os seus inicios, pon en funcionamento en Madrid, en Barcelona, que agora mesmo aquí en Vigo se leva a cabo en pequena escala, pero na cidade de Santiago, aquí, en Vigo, tamén en Ourense e en parte en Ferrol. E que facemos para dar seguridade e para chegar un pouco a esos propietarios a que aluguen a súa vivenda con colectivos vulnerables? Pois algo casi de primeira resulta bastante sinxelo. Que fixemos? Preguntarlles por que non querían alugar. E que nos decían? Porque non nos van a pagar. E decimos, vale, pois como non vos van a pagar, que vos parece se nós, como entidade, actuamos como avalistas e entonces vos garantizamos que se a familia ou a persoa non vos paga, vos vamos a respondernos como entidade. Vale, cal era o seguinte cuestionamento? É que me van a destrozar a vivenda. Vale, pois non te preocupes, como tes ese medo, vamos a facer algo moi sinxelo. Con cargos ao noso programa, a entidade responde con un seguro multirrisco de tal xeito que se a vivenda queda en malas condicións, se che vai a devolver, se vai a reparar, se vai a devolver en boas condicións. A maiores, vamosche a gratificar, por decirlo así daquela maneira, elaborando o certificado de eficiencia enerxético con custo programa. Isto é unha ferramenta un pouco que a nos permite tamén ver a calidade que ten esas vivendas que se alugan e tamén traballar e incentivar a que ese propietario mellore esas condicións da vivenda. E, sobre todo, o máis importante é que vas a ter o acompañamento profesional. Vai a haber presencia profesional porque a nivel legal e a nivel documental nos articulamos que podemos facer acompañamento nesa vivenda, igual que podemos facer intermediación no pago. Vale, pois isto que parece así un pouco como sinxelo e de base é parte do traballo que vimos facendo en Provivenda e que, bueno, pois máis de 300 personas xa puderon acceder a unha vivenda do mercado e moitos propietarios pois alugaron a súa vivenda a través desas condicións sentíndose confiados e seguros. Que vos podo decir como resultados, ademais, que máis alá dos datos de que podamos resolver moitas situacións de moitas familias vulnerables é que, unha, apenas hai impagos. As persoas máis vulnerables, as que menos recurso teñen, son as que moitas veces máis esforzo fan por poder manter o pago no día a día. Por outro lado, temos unha coordinación directa cos servicios sociais comunitarios básicos e que calquera persoa que se atope nunha situación vulnerable se tramita ou se xestiona de un xeito áxil e rápido na coordinación entre o terceiro sector, neste caso nós, coa administración, e o propietario non sufre ese retraso nin moito menos porque, como nós estamos intermediando no pago, o percibe coa regularidade que espera. Vivendas destrozadas. Eu sigo agardando que algún día nos atopemos con vivendas destrozadas. Hai que traballar, pois, a veces, cuestións, pois, bueno, de relación entre veciños e veciñas, pero eu vos pregunto que tal vos levades cada un de vos cos vosos veciños e veciñas, porque creo que conflitos a veces ou dificultade para entendernos podemos ter todas. Pero, en xeral, as vivendas non sufren ningún tipo de dano, todo o contrario. Moitas veces nos atopamos con vivendas que melloran o seu estado de xeito notable. Entonces, bueno, pues creemos que esta é unha medida que desde as administracións públicas poden poñer en funcionamento, que poden ser programas que poden traballar da man coas entidades sociais, pero que tamén son programas que as administracións poden facer seus dentro da financiación propia e que poden ser servicios que poden estar prestando para que moitos propietarios particulares poñan a súa vivenda aí a disposición e sobre todo moitas persoas vulnerables podan acceder a unha vivenda digna e ademais dun xeito normalizado, sobre todo desde un enfoque de dereitos, firmando o seu propio contrato de vivenda, non? Que creo que eso moitas veces non se dimensiona o valor que se lle dá e a autonomía que xenera nas persoas. Algo que traio así un pouco simbólico, pero que me parece como, bueno, moi identificativo, é que cando facemos algún taller ou algunha dinámica un pouco grupal cas persoas que conseguimos que accederan a unha vivenda, pois a verdade é que a vivenda é moito máis que unha estructura, non? Que na que nos aloxamos e na que guardamos os nosos obxetos persoais ou de valor. Unha vivenda é a porta de entrada a ser un cidadán de pleno dereito. Hoxe en día moita da población migrante o vive e en xeral moita poboación que se non tes un espacio no que poder empadronarte, que é a porta de entrada aos servicios sociais, ao sanitario, a educación, pois prácticamente xa non eres un cidadán, te quedas fora. Entón, ter un teito, ter unha vivenda é porta de entrada. Pero, ademais, as claves que saen moitas das persoas que lle preguntamos como cambiou a túa vida, non? Que che supuxo pasar a ter un fogar? Pois o que nos dicen son
Agora sinto que teño seguridade, teño pertenza e capacidade de xestión, sinto que teño intimidade e coidado e sinto que podo facer un desenvolvemento, un desarrollo personal e profesional. É curioso porque se facemos a mirada contra, non, que supón non ter unha vivenda, pois creo que nos ten que seguir facendo reflexionar. Se falamos como entidades sociais e falamos do traballo de integración cos colectivos máis vulnerables, pois traio así algúns exemplos que me parecen significativos, pois porque, por exemplo, a través de moitos dos programas que desenvolvemos nos damos conta da importancia que ten a vivenda e da importancia que ten o traballo social e a intervención na comunidade e nos barrios. Antes falábase tamén de outro dos problemas que temos, que é a vivenda turística, pero tamén é verdade que creo que nos estamos desvirtuando un pouco da esencia do que somos. Cada vez se fala máis da soidade non desexada. A soidade non desexada que non só afecta aos maiores, que en xeral está afectando outros moitos grupos de poboación e que as persoas vulnerables por o forte estigma que teñen en riba o sufren tamén de xeito notable. E é curioso como a través da vivenda e do traballo comunitario, de recuperar os barrios como un espacio de encontro, de dinamizalos, de facer actividades que nos permitan achegarnos como persoas, ao final, cando nos conocemos, e a único xeito que creo que hai evidente de desmontar os prexuizos é cando a persoa que hasta fai pouco mirabas así de lado porque a descoñecías, lle pos nome e coñeces a súa situación, de repente o prexuizo desaparece. Isto é parte do traballo que se fai moitas veces desde a vivenda, desde o comunitario e os barrios. Nos, por exemplo, fai uns anos traballamos cun proxecto piloto, cunha experiencia pilota, que pretendía evitar a institucionalización de persoas con diagnósticos de saúde mental. E o que fixemos foi traballar a través de vivenda integrada en barrios e en comunidades co acompañamento profesional. Son persoas que casi 3 anos máis tarde siguen vivindo de xeito autónomo nos seus barrios, participan activamente nas asociacións de veciños, en todas as actividades que se fan nos barrios, sinten que melloraron moitísimo a súa autonomía e se nos vamos a unha parte sanitaria, reduciron de xeito salientable a medicación que tomaban que estaban tomando mellor en moitos momentos e se sinten con unha maior capacidade de decisión e autonomía. Creo que iso tamén lle podemos dar unha volta, xa que implica moitas veces que cartos estamos destinando a nivel de institucionalizar as persoas, o custo praza das residencias ou de recursos máis residenciais macro, frente ao que pode supoñer que unha persoa ca súa pensión poda vivir nun barrio rodeado dos seus e realmente achegar e normalizar que é unha persoa como a calquera de nós. Falo de saúde mental como podemos falar de outras moitas problemáticas. Traio un caso tamén de un rapaz que viña de un contexto de menores xa, de unha familia totalmente desestructurada, que a súa vida desde a infancia pasa polo contexto de menores, que vai dando tumbos na súa vida, ten un problema tamén de saúde e que nunca acaba de arraigar, que consigue unha habitación aquí, un piso no outro lado, e que curioso é que cando se empeza a traballar con el na vinculación a través do barrio, dos seus veciños e veciñas, e isto pasa porque el ten unha mascota que se pon enferma, el non ten medios suficientes para poder levar ao veterinario, se fai un traballo desde as entidades sociais e a comunidade se volca e axuda a que poda levar ao veterinario a súa mascota, e de repente ese rapaz que sempre se quería ir de todos os sitios nos que estaba, de repente dice que se quere quedar, que ese é o seu barrio e que aí se sinte a gusto. Traio pequenos exemplos, pero que creo que son as claves de como temos que traballar e de como teñen que revertir as políticas tanto de vivenda como todo o traballo que ten que haber a nivel comunitario. Xa para rematar, porque creo que me dicen por aí que estou en tempo, tamén quero falar de que Provivenda, pois recentemente, a través de Lumbra, nos constituímos como a primeira Housing Association de ámbito estatal en España. Para facer así un pouco, que eu falo moi malo inglés, pero para facer un pouco clave, o que pretendemos é que, igual que pasa noutros países de Europa, na que realmente quen opera en vivenda non son, quero dicir, aquí ahora mismo os principais operadores en vivenda teñen unha intención ou ánimo de lucro, vale? En outros países o que existen son operadores que non teñen ánimo de lucro, que o lucro é limitado. Desta maneira, o terceiro sector, a través da colaboración coas administracións, pode entrar tamén, vale, a ser un provedor e un facilitador de vivenda sempre cunha mirada social, é dicir, destinada aos máis vulnerables. Entonces, bueno, sí que creemos que pode haber un sistema de vivenda que sexa moito máis xusto, máis
inclusivo e máis sostible. Entonces, bueno, creo que nos queda moito por levar adiante, pero creo que hai claves e que hai ferramentas que xa están funcionando e que un pouco para pechar, creo que igual un pouco co que decía ao principio, creo que é momento de traballar de xeito colaborativo, de aunar esforzos e creo que nas xornadas de hoxe vai haber aquí diferentes axentes, pero seguramente as claves quedan xa da man das administracións para que desde aí se podan implementar políticas que realmente poñan a vivenda no centro, pero a vivenda destinada ás persoas. Así que moitas grazas a todas e todos. Hola. Antes de empezar a mesa, casi deixamos un turno aberto de preguntas a Ana, se queredes facerlle algunha pregunta antes de empezar a mesa de debate. Non sei se hai por aí algunha. Eu quería preguntarche, Ana, si esa... por si me olvidei. Si coñeces algún concello aquí na provincia que este facendo ese traballo que facedes vos de bolsa de vivenda con avalando o concello, con seguros, todo eso, si se está poñendo en marcha desde algún concello. Sí, mira, a ver, no Concello de Santiago traballamos a través da financiación da Xunta de Galicia, do IRPF, e un programa que puxemos en funcionamento no 2019. Pero vos, eu digo se hai algún concello que o faga como Directo. concello. Eu que coñezo son, o sea, sí que, por exemplo, Barcelona, o sea, en Galicia, non. Sí que, por exemplo, Barcelona ten bolsas propias de vivenda, pero sí que suelen externalizar a xestión, vale? E a Xunta tampouco a ten? Bolsas de vivenda Xunta ten programas específicos, vale, dando garantías para poder dinamizar esa vivenda. Que pasa? Que coxea porque non ten a parte de acompañamento. Das garantías, pero non ten a parte de acompañamento. O coñecemento que temos agora mesmo aquí, non sei se me está escapando algo, é que, por exemplo, o Concello de Vigo sí que licitou este programa, pero a través dunha entidade do terceiro sector, e despois nos o levamos a cabo neses concellos, en Santiago, en Vigo e en Ourense e tamén en Ferrol. Grazas. Algúna pregunta máis? Hola, boas tardes, Ana. Falabas xa na última fase da intervención das Housing Association estades xa coa primeira experiencia. Podes decirnos algo ao respecto ou se cadra que tipo de financiación tendes ou cal é a vosa xestión de cara a promover ou promoción de vivenda, sobre todo en aluguer asequible ou asumible? Gracias. Vale. Bueno, sí que está, o sea, sí que é verdade que é algo que estamos empezando a pilotar, que todavía non o temos como moi desenvolto, pero sí que, bueno, temos dúas claves, non? Por un lado, esta vez, esa colaboración existente entre as administracións, como cando vos falo do programa 6, no cal, a través de unha parte de financiación que chega da comunidade autónoma, máis outra parte de financiación propia, o que facemos é mercar esas vivendas, e esas vivendas se poñen en alugueiro nun precio que non supera os 300 euros, vale? Tamén é verdade que Provivenda está empezando a implementar un sistema no cal as persoas poden invertir, vale, parte dos seus aforros, garantizándolles uns intereses que, bueno, que non son precisamente mellores máis altos, pero que sí que son sostibles, e a través desas inversións de particulares nos estamos tamén procedendo a mercar vivenda. Outra das partes que estamos tamén explorando dentro de Lumbra é, por exemplo, en programas que temos constituídos nos cales nos vamos, por exemplo, en unha bolsa de vivenda, non, que xa temos como estándar na cal nos vamos alugando cada vez máis vivendas, pois en lugar de traballalo todo co que sería co aluguer, nos mercamos esas vivendas e a través do alugueiro que intentamos que sexa o máis económico posible, é como nos vamos, digamos que financiando esas hipotecas para ir paulatinamente incrementando o noso parque propio de vivenda. Pero bueno, que eso que estamos empezando a pilotalo recente este ano, pero sí que creo que é importante que cada vez máis entidades do terceiro sector se podan sumar, ou que polo menos aparezcan máis axentes a hora de manexar o mercado inmobiliario, que sobre todo a súa mirada sexa o social, non, e que non sexa o lucro, non? Non sei se che contestei. Hola, boa tarde.
Eu quería ver se podes concretar algo máis o que estades facendo en Santiago a través do Concello, porque eu o que percibo é que non está chegando a xente. Non se están dando esas... Vale. esas... Che comento, nós temos un programa que se chama Fogares, vale, que leva funcionando aquí en Santiago desde o 2020, se non me equivoco. Que pasa? Fogares, pois o que fai é un pouco esta parte que vos contaba, non? Ser garantía, non? Actuar como avalista, pois para garantizar que persoas que, digamos, non cumplen todos os requisitos do mercado inmobiliario podan firmar un contrato de vivenda e nos darlle seguridade a esos propietarios. Que acontece? Que nós temos unha financiación limitada. En concreto, nós operamos no Concello de Santiago, non temos financiación do Concello de Santiago, vale? Unha financiación que provén da convocatoria de IRPF, nesa casilliña que marcamos todos os cidadáns para dotar de fondos as entidades sociais, pois se implementa ese proxecto. Que acontece? Que a nosa dimensión de alcance ano a ano non é suficiente como para ter un impacto de maior calado e posiblemente cando me dices que non estamos tendo... Claro, porque o noso impacto agora mesmo en Santiago é de que o volumen de persoas que nos demandan vivenda nos multiplica os recursos que nos temos, tanto humanos como económicos, para poder garantizar dar máis respostas en materia de vivenda. Poderíamos, pero iso implica o que implica. A través de servicios sociais. As derivacións sempre veñen desde servicios sociais. Tamén traballamos en coordinación con outras entidades sociais, pero en xeral sempre hai unha coordinación cos servicios sociais comunitarios básicos. Que acontece? Que isto nos pasa en todas as cidades nas que estamos. O volumen de demanda que temos nos supera. Nada. Hola, boa tarde. Hola. Mira, só un matiz que me pareceu curioso, non? Que había nunha diapositiva aí que se falaba de crisis, non? Da vivenda. E eu creo que máis que crisis son consecuencias dun modelo. Sí. Non? Entón, o que hai que facer é combater e cambiar ese modelo. Non estamos nunha situación de crisis. E sí que é unha pregunta tamén, se tendes, digamos, documentado ou contabilizado todas esas persoas que están tendo problemas de vivenda, que teñen traballo, que teñen salarios, que non poden traballar en outros sitios porque non poden acceder á vivenda, que todo eso, e as persoas que viven na casa de familiares, de irmáns, de primos, de tíos. Está pasando agora, por exemplo, os estudantes, se non están na casa dunha familia, non poden estudar directamente, o sea, é imposible. E se tendes contabilizado todo ese problema. Non, que está aí latente, claro, e é unha burbulla claro. enorme. A ver, é bastante complicado de chegar a ter ese alcance de dato, que realmente sería moi significativo, pero quero dicir, algo que xa vimos demandando desde fai moito tempo, por exemplo, cantos demandantes, o sea, sí que é bastante máis fácil chegar a cantos demandantes de vivenda pública existe, non? Como tal, pero despois, por outro lado, temos un gran misterio que canta vivenda existe para poñer a disposición, e aí xa temos un descuadre. Sí que algo que che podo decir, e non sei se contesto con isto, porque dato tal cual co que me pides non o temos, o galla, pero sí que, por exemplo, algo que detectamos desde o 2017-18 en adiante é que 2017-2018 atendíamos, por exemplo, desde os nosos programas en xeral, pois, persoas que podíamos falar das que están nas situacións máis extremas de vulnerabilidade, perceptores dunha renta mínima, dunha PNC, o sea, con ingresos moi baixiños. Entre o 2018-19 o que empezamos a atender en xeral son persoas ou familias nas que hai nóminas, nas que están traballando, pero que xa coas nóminas que teñen non son quen de poder chegar a firmar un contrato, porque cada vez as exixencias do mercado son maiores, ou porque realmente, cando se incorpora a parte do seguro, non, que hai que pasar un seguro de impago como tal, claro, as nóminas son as que son, pero o custo do alugueiro é o que é. Entonces, cando fan esa ecuación, non dá ainda que teñas unha nómina como tal. Entonces, sí que o cambio, non, quero dicir, e iso tamén se fala cada vez máis, de que hai moita poboación en pobreza que está traballando. Entón, temos traballadores pobres. Por qué? Pois porque o que teñen que invertir para pagar a vivenda non che leva o 30%, que é o que che dicen que sería o ideal. Che leva pois o 60, o 70, o 80%. E, polo tanto, hai outras necesidades básicas que tampouco cubres, pois conleva un empobrecemento. Pero sí que estaría genial ter todo ese dato definido.